cabeza de lista do Benegao Parlamento de Galicia por Ourense no apresas, sin a necesidade de que existan debates durante a campaña electoral para que a cidadanía poida contrastar os diferentes proxectos políticos que se presentan a estas eleccións. Neste sentido, denunciou o uso partidista e electoralista que realiza o Partido Popular da Xunta de Galicia e da CRTVG e defende a idea de levar a cabo debates sobre as propostas e medidas que cada organización política contempla para Ourense e así que a ciudadanía teña as ferramentas e as oportunidades necesarias para decidir o seu voto. Oxe queremos denunciar que o Partido Popular pretende ir dopado a estas eleccións galegas e que está empregando os recursos públicos da xunta e que pagamos todos os galegos e galegas para favorecer os seus propios fins e vetar que se fale do importante, que son as propostas, que son os programas políticos cos que nos presentamos as organizacións deste país e impedir ademais que se fale de Ourense. Eu quero insistir en algo que nos parece moi grave desde o Bloque Nacionalista Galego que é a eliminación de debates. E eu quero recordar que os debates son un dereito da veciñanza, son un dereito da cidadanía que ten ese dereito ante unha convocatoria electoral a poder ver a confrontación de argumentos, a poder ver as propostas, a poder ver os candidatos e candidatas e como se desenvolven en definitiva a poder ter esa información para despois elixir democráticamente.